Bueno, pois boas tardes, estamos aquí nunha nova sesión do Flip, neste caso con Cristian Caruncho, co que imos falar sobre a súa obra Grande Arroiba, que está publicada en Demo Editorial e que publicou hai xa uns meses. E falando co teu doutor, con Manel Cráneo, estaba moi contento con esta obra, como estaba respondendo a xente. El dicía que xa levabas dúas edicións e que se non fose polo tema este do confinamento, que de seguro iba xa pola terceira. Realmente unha obra que convidamos a todo o mundo que se chegue a ela porque paga moito a pena. A ver se falamos alguna cousiña sobre ela. Así que Grande Arroiba é a tua primeira novela gráfica longa, pero debuxando e creando banda deseñada levas a 10 anos. Realmente iso non tería nada de particular, a non ser que agora non contaras con tan só 23 anos. Como foron estes anos de traballo no mundo da banda deseñada? Porque creo que entre as múltiples anécdotas que poderías contar está o feito que durante un tempo ías incluso aos mercados junto ao teu irmán vendendo as vosas verduras e os teus cómics. Sí, bueno, antes de nada, hola, hola a todos. Nada, sí, eu cómic xa levo facendo uns 10 anos, máis ou menos, en plan, sempre o típico, sempre debuxei, e despois empecé a facer así, como a editar os meus fanzines creo que foi o primeiro con 11 anos ou 12, fixer os cómics así como nun folio. Lembro de que eu levara a varios debuxantes e tal. Creo que foi, bueno, estaba Manel Cráneo, que foi agora o que editou o cómic Grande Arroiba, estaba tamén David Rubín, Alberto Guitián, así uns cantos. Dixerme, joder, tú que tens que facer é como un fanzine. Eu, bueno, que é iso? Dixo, no, pois coller isto que acabas de debuxar, fotocopialo joder, enseñarlo a xente, ou vendelo, ou... Pero eu, entonces daquela, pois nada, fun facendo así como cómics pequeniños de, non sei, 7 páxinas, o máis largo que fixera fora de 20, un que fixera. Entón, como todos ambientados ca mesma historia, como no mesmo universo que chamaba Rejotorto, que era así como se fose unha aldea galega, pero como con situacións algo máis surrealistas, tal, como unha cousa tipo Arales, sabes? Un rollo de Doutor Slam, pero como daqui. E nada, iba a vendelos por exemplo, a feiras de artesanía ou así, ao festival, por exemplo, de Pardiñas tamén, todos os anos. E agora o que comentabas, por exemplo, do mercado, iso que meu irmão ten un posto como de verduras no mercado aquí en Ortigueira, entonces no Brao ás veces tiñamos tamén incluso hai como as caixinhas das verduras, e eu reserva, como cando lle iba a botar unha mau, tamén unha das caixiñas poñía ali os cómics, e entón poñemos un cartelito así de incluso de cómics e verduras de Bidueiros, non? Que é a nosa aldea. E, joder, vendíase bastante de xente que chegaba e dicía, ese é aquel libro? Non, pois fixo eu, e miraba, o mellor moláballe, e despois funcionaba tamén o de boca a boca, e viña en plan xente que dixo, pois díxome fulano tal que aquí vendías tamén este libro. Eu, sí, molaba ver porque chegabas ademais a un público, eu que sei, se vas a teño pasado, que sei, ir vender a un festival de autoedición, non? Así, ao mellor o público era como un rollo máis persona de menos de 40 anos, algo hipster, en plan así tal, pero no mercado vai todo o mundo, desde o punky hasta o vello de 80 anos máis típico, e como que chegas a unha xente moito máis, a un sector máis amplio, digamos. A min é unha Quen cosa. tiña máis éxito, o teu irmán ou ti? Quen tiña máis... Era que ele é unha superestrela dali do mercado, que ten unhas verduras moi ricas, entonces non competía con el, non? Ben, pois agora con todo isto do confinamento disparouse a compra de vivendas no rural. Vendeuse, sobre todo isto, a súa parte bucólica. Eu lera Grande Arroiba pouco antes do confinamento e cando vía esas novas pensaba que sí, que o rural realmente ten unha parte moi bonita, pero tamén ten outra parte moi dura, tal e como reflictes ti nesta obra. Claro, iso supoño que
a ver, tamén, quero dicir, tamén iso vida dura sempre hai tamén no rural ou no urbano, non? Quero dicir, todo ten os seus máis e os seus menos. Pero sí que se dá moitas veces, por exemplo, unha imaxe do rural como de casa rural, sabes? Que parece que a vida aquí é sempre de chegar a unha casa rural, arbolitos, florecitas, en plan, todo aí como moi bucólico, pero, joder, tamén hai moito traballo. Eu, por exemplo, na miña casa tivemos sempre de meus pais, temos animais e tal, entón, claro, tamén sei como funcionan as cousas de como hai que traballar, e iso que eu, por exemplo, xa, con respecto a iso, xa teño unha vida, quer dizer, meus pais sí que teño unha vida moito máis de traballo da que eu axúdolles, non? E todo iso, pero non sei, que tamén outros, ou incluso outros veciños, non? Ou personaxes despois como no que está inspirado un pouco o protagonista do cómic, non? Que sí que hai situacións de vida máis dura e que hai moito traballo, que non sempre o rural é ese mundo de postalita que nos intentan vender, que tampouco me quero ir ao contrario de estigmatizalo, porque é un pouco iso, non sei, cando intento facer como se estou en ambientes como de que está como demasiado estigmatizado, no, rural, el aldeano, tal, non sei que, como que intento vender as cousas boas, pero tampouco vamos caer no de idealizar demasiado algo, non? Ten os seus máis e os seus menos. Eu personalmente sí que prefiro a vida no rural, digamos, a nunha cidade, pero bueno, tampouco hai que caer en todo perfecto, todo maravilloso. Claro. En Grandarroiba contas a historia de Moncho da Grandarroiba, un home solitario, violento, pode que ata estigmatizado polos seus veciños, e vemos como vai evolucionando ao longo da obra, non? Sí, bueno, o personaxe está un pouco, non é que sexa a súa vida real 100%, pero sí que está inspirado un pouco en Manolo, chamase Manolo, que é unha anécdota, a foto esta na que está a biografía miña, o que está no cabalo son eu de pequeno, e o home que está aquí á dereita é o que inspirou o libro. Na foto esta el tería 30 e pico anos, que se corresponde coas partes do libro cando hai as escenas da pelea na taberna e tal. De feito, a roupa é a mesma que leva na foto. E nada, é un pouco como a vida dese home, desde que era pequeno hasta hoxe en día, que ten 50 e pico anos. El nada, é un veciño de aquí da parroquia, que eu tampouco que tuvésemos un trato especial na casa non con el, pero sí que é un veciño que lle temos así de precio, non? Ou, por exemplo, de ir a festas e estar falando con el e tal. Entón o cómic pois hai un pouco iso, a súa vida con el e como foi cambiando, porque eu sí que lembro a mellor algunha escena del de como de huir máis de cousas de peleas ou cousas así, pero como que nos últimos anos que ele é unha persoa super sociable, e iso tamén foi ao mellor porque nos últimos anos tamén como a xente que se portou moito mellor con el, entón é o tema ese a pregunta esta de se somos bons ou malos, non por naturaleza, ou se tamén por como nos tratan os demais, non? Entón neste caso é como cando a xente trata mellor a Moncho, non? Ao personaxe no cómic, pois é como que iso que vai cambiando a súa personalidade, porque tampouco vai ser digamos que un saco de amor, sabes? Se toda a vida el levou paus, se fose de animais, de persoas, ou incluso da súa vida, sabes? Que isto tamén influe, porque o personaxe no que está inspirado é como que vive nun sitio bastante apartado, cun clima moi duro, e non sei, é como un cúmulo de cousas que facían a ese home como era, sabes? Non pode ser super dulce e tal se recibiches todo o que recibiches en plan malo, pero despois, bueno, conforme foron mellorando as cousas tamén exteriores para el interiormente para o resto do mundo tamén foi mellorando. Decías que estaba baseado en unha persoa real da tua aldea. Chegou a coñecer a tua obra? Ou coñece Sí. a tua obra? E que lle parece? Sí, iso porque a ver, quero dicir, o cómic está inspirado en
Manolo neste home, pero non é que todo o que pase no cómic sexa el, non? Por exemplo, quer decir, hai, o que sei, unha escena de que lle dá unha paliza a un cadelo pequeno, non é que Manolo lle dá unha paliza ao can, pero é como hai cousas que son ficcionadas, eu normalmente o que digo é como que o cómic é como un 70% realidade, 30% ficción, non? A historia real, ou así, 60-40, ou máis ou menos. Entón, si, el coñeceu o cómic, eu primeiro fixen o cómic sin contarlle nada a el, nin nada. Despois, cando acabei, o cómic xa hai un par de anos que o fixen, só que despois por temas de calendario de editorial, tamén ao principio estivera pensando en outro e tal, tardou un pouco máis en salir, non? Pero bueno, o cómic xa o tuve acabado, iso hai un ano e pico, sí. Entonces, acabaro, e non lle contara nada a él de que estaba facendo un libro del, nada. E de feito a miña mãe dicíame, pero como faz iso? Cando vexa a Manolo ese libro, como lle vai parecer, tal? Eu, pero, mamá, aquí está ficción, non é Manolo, é Moncho, porque cambiei o nome e toda a cosa, non? E el, bueno, tal. E nada, cando xa o tiña acabado, dixen, bueno, teño que ir yo a ensinar ali á súa casa, non? E nada, fui a enseñar e el, bueno, veu no así tal, dixo, sí, tú fai o que queiras con el. Quer dizer, era o cómic ainda sin editar ni nada, non? Tú fai o que queiras con el. Eu, va, tampouco chamou demasiada atención. El, despois, xa cando se editou, non? Cando xa tiño o exemplar en físico, pois fun á súa casa para darlle un de regalo, non? Normal. El como que mirou, dixo, bueno, sí, bueno, este és tú, tal, así que inspirou, porque ademais o parecido con el sí que, quer dizer, o que é os rasgos físicos del tamén está, quer dizer, é realista nese aspecto. El mirou en plan, hostia, son eu, sí, claro. E despois, el non lle... A min pareceu que non lle prestara moita atención ni nada, pero xusto despois eu fume, non? En plan, dediquei e tal, hasta el iso molou porque veu aí como que lle facía o debuxo que eu normalmente sempre fago aquí, xa teña páxinas de estar reservadas como para facer as dedicatorias para do protagonista, que é el. Entón era como, hostia, pero ese son eu, entón era como facerlle un retrato aí no momento. E nada, despois diso, quer dizer, eu fume, volvín para casa, pero despois contoume outro veciño que dis que el despois diso, que colleu e foi hasta o teleclub dali da parroquia, e xa foi co libro e dixo, mira, fixeron un libro de min. Aí como contento. E nada, despois o que foi a presentación, digamos que principal, foi no teleclub daqui de Couzadoiro, da parroquia, porque si que era algo que quería facer que fose aquí a primeira e a máis importante. E ademais, Diego de Breire, que é outro amigo, tamén daqui da parroquia, fixo unha canción sobre o cómic, falando como da vida do protagonista e tal. E nada, ese día ao final viñeron, creo que había 80 e pico personas ou casi 90 na presentación do cómic. Foi unha cousa moi... Cada vez somos unha parroquia pequena, toda a xente estuvo moi guai. En plan, ou amigos que viñeron incluso desde Ordes hasta Ortigueira só para ver a presentación. E Manolo, que o que inspirou o libro, pois veu tamén a presentación, xa chegou dos primeiros. E nada, despois pediuse tamén un aplauso para ele e tal. Eu creo que de feito, a xente que decía que se Manolo que se vía moi contento. Ademais era o teleclub ten como unha barra e tal, estaba ali a xente bebendo e tal, era como un ambiente, foi como unha festa tamén, non? E para el creo que foi unha cousa tamén alegre. El, bueno, creo polo que me teñen contado, ele está, ou polo que me dixo ele a min tamén, que está contento do libro. Creo que que foi no teu Facebook alguna imaxe da presentación, non sei se foi desa ou foi doutra, así que teña curiosidade que entre aí que vexa todo como foi. Non sei se era xusto desa presentación ou foi en outro sitio. De feito, no meu Facebook hai algunha foto da presentación con Manolo, co que inspirou o cómic. Hai como unhas fotos aí con outros veciños, despois outra que se ve aí toda a xente que había, despois hai unha que estou eu con Manolo, co protagonista. Pois se Moncho está baseado nun personaxe real,
a paisaxe a do teu poboadoiro natal e a súa contorna. Empregas a Galicia rural actual e o máis próximo a ti como inspiración, xa non só en Grande Arroiba, senón tamén na túa obra anterior, non? Sí, os meus cómics, iso, os anteriores eran tamén como que me inspiraba tamén en cousas de por aquí, pero se cadra os outros sí que non eran tan... Tamén eran historias con máis de fantasía, tampouco eran tan realistas. Este sí que é máis... Neste sí que xa usei directamente, como quería que a historia fose realista, bueno, 100%, xa collín o que son pois, fotos de referencia, ou, bueno, fotos ou o que podo debuxar en plan a mau, sabes, algunhas cousas así, outras saco fotos, pero, por exemplo, sí que son todas o que son, quer decir, ti se ves, podes facer unha ruta para ver cales son os paisaxes, este, por exemplo, é o monte máis grande que temos en Couzadoiro, este, por exemplo, é tamén a Serra do Feo, son diferentes, esta é a igrexa de San Cristóbal de Couzadoiro, son como diferentes sitios todos daqui da contorna, algúns son de Couzadoiro, e despois hai outros que como que meto falseados que son de Couzadoiro, por exemplo, a cruz esta, que non é que esteña xusto en Couzadoiro, pero como estéticamente esta é unha cruz que está indo para as Pontes, que estéticamente sempre me gustou moito, entonces dixen, joder, pues vou facer a trampa de decir que na aldea do personaxe este, que na aldea de Moncho que existe esa cruz, que non é que teña esa cruz de pedra na súa casa de verdad, pero sí que a metín aí. E de feito a casa na que está o personaxe é unha casa que hai detrás desa cruz. E aí é como unha trampa, quer decir, a casa que sale no cómic non é a casa do home real, senón que é a casa que hai detrás desa cruz de pedra, porque fora ali sacar as fotos da cruz de pedra e xa vir esa casa e dixeron, hostia, esta casa super chula para tomar de referencia. Entón, iso, son como varios sitios, a maioría en Couzadoiro, e despois hai como un par de detalles que son pois nas Pontes, en Mañón, pero así todo pola comarca do Ortegal. Realmente Grande Arroiba non deixa de ser unha historia universal contada dende o local. Calquera lector, venses a galego, alemán ou brasileiro, pode chegar a empatizar e comprender a historia deste moncho da Grande Arroiba, non? Sí, supoño, ademais, supoño que é iso de o que se conta de que o local é o universal, non? O de que se faz algo como pequeniño, de maneira sinceira, que se pode ver reflexado noutras zonas, non? E sí que me teño topado, de feito, creo que fora en cómic, que fixeron unha presentación na librería cómic, e outra en banda deseñada, que ali que me comentaron, en plan, nas dúas librerías, xente que dixo, joder, pois eu conozo un home, que era xente que xa lira o libro, non? Que me dixeron, joder, pois eu na miña aldea tamén hai un home que é moi parecido a ese, non? Con a historia, que, bueno, tal cual ese. Ou despois outra xente, que tamén me fixera gracia, que me comentaron varias persoas que lle recordaba tamén o do que arde, a Amador, o protagonista do que arde, que, bueno, gracias polo cumplido de a xente por comparar co que arde, pero sí, en plan, sí que había varias personas que decían que lle recordaba como polo de que son dous homes solitarios ou tal. Supoño que sí que hai esa clase de persoa en moitos sitios, non? Que é unha persoa como cunha vida difícil, así, algo solitaria. E nada, non sei, que sí que está, que me gustou, a verdade fíxome ilusión as comparacións esas. Incluso David Rubín, cando fixera o prólogo, tamén puxera en plan que era como que lle recordaba o do que arde polo do personaxe e tal. Sí, é certo. Unha cosa que me chamou moito a atención é o emprego dos primeiros planos que facen Grande Arroiba e, sobre todo, os silencios, que narrativamente axudan ao lirismo da obra. Realmente estamos ante un trabajo con moi poucos diálogos, onde realmente sí que é verdade que predomina o silencio. Sí, eu iso eh,
fíxeno, non sei, supoño que máis ben por influencia de... Porque eu o que máis lín a maioría da miña vida, a lo mejor xa leo máis de todo, non? Pero moito manga, non? E no manga, por exemplo, sí que hai moito... Como normalmente o que fan nos mangas é que non hai... Teñen un tamaño moito máis amplio, quer decir, son centos de páxinas de que pode ter unha serie, non? Bueno, miles. Entonces, como que teñen unha narración moito menos comprimida, non? Entón deixan moito espacio a silencios e a cousas máis contemplativas e tal. Entón eu supoño que por iso que tamén pillei o rollo de ler iso, que me gusta moito, digamos que logo máis o que non se conta ou o que algo que pareza pouco importante, non? Digamos que observar, en vez de meter solo historia de acción, gusta moito que son os silencios ou as cousas esas previas á acción, metendo así como detalliños pequenos, que penso que é o que falan moito, por exemplo, no cómic que eu usaba para a relación de Manolo co cabalo, tampouco iba a meter a Manolo falando co cabalo, porque tampouco lle fala ele aí, senón que, bueno, Moncho, Manolo home real, Moncho. Entón o que metía era como moitas escenas de miradas, por exemplo, de miradas, de detalles pequeniños, ou, por exemplo, tamén da paisaxe, da choiva e todo, que me parece moi importante. E despois, o que decías tamén do silencio, aparte disso, para facer unha cousa dunha lectura calmada, tamén era como para, de algún xeito, representar que ese home pues, ten cunha vida solitaria, en silencio, sabes? Porque el é un pouco como a figura esta do... que me mola moito, porque a min tamén me encantan os westerns, cando iba como en plan John Wayne ou aquel que fose, non? O Clint Eastwood ou que fose rollo polo deserto solo, non? A inmensidade, o silencio da naturaleza, ese home solo. Entón eu quería facer tamén unha cousa parecida, non? Como Moncho da Cran da Roiva, solo co seu cabalo, non? Como se fose un cowboy solo no medio, en vez das montañas de... pois de aí do Gran Canón, pois as montañas de Couzadoiro, non? Os montes do Ortejal. Logo tamén as imaxes do libro teñen unha gran potencia, sobre todo, eu teño aquí o libro, sei que chama moito a atención como empeza, que a primeira imaxe sea de unha chuvia sobre o monte, sobre os tosos, e remata con unha imaxe ben bonita da casa que ti comentabas de Moncho, así nunha noite estrelecida, e ao longo de todo o libro sí que vemos que hai unha gran potencia deste tipo de imaxes. Claro, e que tamén quería demostrar con iso, aparte de como ensinar a paisaxe toda a zona, tamén iso como o clima para reforzar, bueno, que é o típico que se fai, por exemplo, no cine moito, o do clima para reforzar as emocións, non? Por exemplo, da choiva cando ten aí no principio os momentos difíciles e vemos un neno en plan aí que, bueno, que era a súa vida parecida así de alguma maneira, non? Quer dizer, chovendo, levando paus, chovendo, non? E despois ao final é como ese espazo aberto, non? E a noite aí estrelecida, pois, bueno, como un pouco máis de máis calma, digamos, non? Debuxaches Grande Arroiba totalmente en branco e negro, pero creo que o novo proxecto, polo que vin nas túas redes sociais, xa é a cor, creo. Sí. Prefires unha técnica a outra, ou é a propia historia que te exixe contala dun xeito ou outro? No, en plan, Grande Arroiba, por exemplo, fixendo a blanco e negro porque tampouco se me ocorreu colorealo. Entón, bueno, eu polo xeral toda a miña vida debuxei en blanco e negro, co color non me levei nunca moi ben. E foi agora nos últimos 2 anos, máis ou menos, que empecé a meter algo de cor, pero ainda así é o 70% do que fai en blanco e negro, só que, por exemplo, se fai con traballos, por exemplo, cartelería ou cosas así, pues teño que meter cor, non? Pero nisto que comentabas agora, sí que o traballo no que estou facendo agora, o cómic que quero facer agora, que, bueno, estou co tema do guión, ainda vai,
quero facer a cor, porque esta sí que é unha historia que me pide cor, non? Por exemplo, Grande Roiva creo que podría ser en cor, me imagino con cores apagadas e tal, pero a historia que quero facer agora sí que teria que ser a cor, non? Non imagino sin ser a cor. E despois, por exemplo, tamén unha das últimas que fixen, que foi Dorotea, que fixen hai 2 anos, que é unha historia curtiña, son 8 páxinas só. Esa fixera tamén a cor porque tamén é unha historia que necesita cor porque facía un xogo como de co pasado, como con cores luminosas, o presente con cores apagadas. Entón aí sí que tiña un peso narrativo moi importante a cor. Entón iso é como que o libro xa che pide un pouco, que supoño que se soubese que adaptar, quero dicir, non hai cartas para imprimilo en cor, telo que facer en blanco e negro, pues, daslle a cabeza e ocorreríasche algunha cousa, algún truco narrativo para facelo en blanco e negro expresando o que queres expresar, pero bueno, eu tamén quero, sí que tamén era polo que che dicía antes, de que a maioría do que lía antes era manga, que adoita ser en blanco e negro, e agora como que tamén me molan, últimamente leo bastante así cómic europeo de autores en plan, eu que sei, de Trondheim ou de Sfar ou xente así que usa color así como máis expresionista, non sei, como que leo esas cousas, entón tamén apetece facer cousas con cor. A verdade é que eu teño que recoñecer que, aínda que sí que leo banda deseñada de cando en vez, non son un grande lector de banda deseñada, pero despois de ler este Grande Arroiba estou desexando que saques o teu novo proxecto, que creo que cambias un pouco de latitudes e vas ata a Costa da Morte. Poderías contarnos algo dese novo proxecto e sobre todo, para cando poderá estar? Iso tamén me gustaría sabelo a min, pero é que eu sí que en plan, o cómico, novo cómic que quero facer é como unha idea que xa levo moitos anos querendo facer esa historia, pero nunca me puxo moi en serio. Vai estar ambientada na Costa da Morte, é unha historia que moita xente xa coñece, pero iso estaba facendo, quería, en realidade xo debería estar debuxando, pero aínda non acabei nin o guión, porque como que me liei un pouco, pero bueno, agora este ano tiñame como proposto xa estalo debuxando e todo. E de momento ainda non empecé porque tamén estaba facendo na miña defensa na miña defensa de, a ver, que son bastante desastre para os plazos de entrega ás veces, pero sobre todo se non se nos poñen, cumplo as cousas, pero se depende de min mismo son moi de prolongar demasiado. Pois xusto estaba antes do confinamento facendo, digamos que as entrevistas e traballo de campo ali na Costa da Morte, xusto empezou, que foi o 17 de marzo, ou así, bueno, esa semana, cando soubo xa que volver cada un para a súa casa, nada, entón tiven que deixar o tema de facerlle entrevistas, hasta era como que iba a ter unha entrevista que era nun espazo que era do Concello eses días, e que xusto coincideu que o día que tiña a entrevista ca señora foi cando se pecharon as institucións públicas ou non sei que, entón xa non, bueno, que xa non se puiden facer entrevistas, e agora teño pensado, pois, volver, non sei se ou o mes que ven ou así, para falar tamén ca xente para continuar as entrevistas, tamén a ver se esperar un pouquiño, porque senón creo que se empoña a facer entrevistas á xente do tema que sexa, a xente ao mellor ainda está en modo cuarentena pensando no virus e tampouco vai falar moito do que quero que fale, pero bueno, o cómic a mí gustaría metelo para, pois non sei, para o ano que ven telo listo, pero tal como estou agora é que non sei se vou facer se o cómic vai ter quer dizer, os 100 páxinas creo que as vai ter, pero ao mellor vais unha pinza e intento facela de 200 páxinas, entón tarda un ano máis, pero
Pero bueno, quero dicir, eu creo que de 100 páxinas non vai baixar, porque tamén é o que che decía antes de como de que me gusta contar as cousas máis pausadas, ou si, sabes, non me imagino a min facendo un cómic tipo Tintín, non? Con 30 viñetas en cada páxina, en cada viñeta hai un libro de texto, non. A mí gustame como un pouco máis de se quero meter unha páxina con só un paisaxe, despois unha páxina con menos viñetas, algo máis pausado, non sei. Moi ben, pois por desgraza seguiremos agardando un pouco máis para que chegue Sí. O esa que nova non obra, sei, o que non sei pero se sacarei antes como algunha historia curtiña así autoditada, iso sí que ao mellor fai quer dizer, o que é obra larga, sí que ao mellor tarda máis, pero, por exemplo, hai un mes sí que fixen un cómic de 4 páxinas, entón, ao mellor, así algunhas cousas curtiñas, sí que polo camiño irán salindo, sabes? Non quero estar 2 anos sin publicar nada, pero, bueno, hasta o grande sí que ao mellor pasa algo máis de tempo. bueno, e sobre todo quen aínda non coñeza este grande Arroiba, que mentres saca a seguinte, que compre esta novela gráfica e que a lea e que a disfrute como se disfrutamos tanta xente como está agora. Pois moitísimas grazas, Cristian. O dito, a ver se para outra obra podemos coñecer eses montes de Couzadoiro, que non teñamos que estar como estes meses así. Moitísimas grazas. Nada, graciñas a vos. Chao.